Temos unha historia hoxe. De verdade. Tú sabes a historia que temos? Non, a ver. Non sabes, de verdade? Non. Que outro día na redacción vimos unha noticia, creo que era na Voz de Galicia. Vamos ver a noticia. A noticia é espectacular, mira. Laura, Patricia, Irene e Paula. Catro amigas que quedaron embarazadas á vez. Que dice? Pero de personas distintas, é dicir. Pero como? Ah, lo van a contar? Catro amigas, aí estés, Que interesante. que quedaron embarazadas ao mesmo tempo. Pero como lo saben? Sin planealo, din elas. Claro que eso hay que No, planear. Pero vamos a ver, Bueno, a ver. algo hai que planear. Algo hai que planear. Aí o poñen, despois de dar a luz, o primeiro que fixeron foi comer xamón serrano. Claro, como non podían de Teño embarazada. as en directo, creo, eh? Ai, que ben. Aplauso para Patricia Veña, Pérez e conectamos en directo con ela. Gracias, Patri. Moi boas noites, Laura, Patricia, Irene e Paula. Boas noites, Robert. Boas noites ás 4. Sodes amigas. Bueno, nos impactou moita noticia. Vimos o titular, acabo de ler yo a xente agora, se non conocían a noticia. 4 amigas que quedastes embarazadas ao mesmo tempo sin planealo. Isto é verdad? Laura, por exemplo. Laura, non houve nadie... Verdad verdadeira. Bueno, pero sabíades... Quen empezou? Bueno, quen empezou? A ver, eu, no meu caso, o segundo fillo que teño outro máis maior, elas son a primeira vez que teñen fillos, pero bueno, isto, unhas levamos buscando máis tempo, outras menos, outras xa hubo cousas polo medio, bueno, de verdad, foi sen planealo, o sea, así Pero que como que- sabíamos todas que estábamos neso, pero... Como que houve cousas polo medio? Que quer decir eso? Bueno, pasaron cousas polo medio que non sempre un embarazo... Sí, vai cada como unha a súa vida e receta. tal. Efectivamente. Vale, Patricia, entón tú é o teu é neno ou nena, Patricia? O meu é o único neno. Canto ten o teu? É o máis pequeno de todos. Cumple o venres 4 meses. Vale, o teu máis pequeno e ten 4 meses. É o máis maior, a máis maior de Sí. quen é? É o meu. De Paula. A miña. E canto ten? A miña ten 5 meses e medio casi. Buah, pero só se leva un mes e medio do máis pequeno ao maior. Nada. Sí. Sí. E son, como son? Nenas, nenos? Son 3 nenas e un neno. E de feito, 2 nenas chamanse igual, chamanse Laia. E chamanse igual por qué? Porque nos gustou ese nome. Pero decidístelo, o sea, buscaste o nome para as dúas? No. Non? Por casualidade. A nena, unha desas nenas é túa, Irene? A miña é Laia, sí, tamén. Laia, que bonito. Vale, chama moita atención, porque entendo que sodes amigas e vedesvos con frecuencia, Irene. Pois sí, eu de feito coñezo a Laura desde que tiña menos de 4 anos. Iba con ela a cuidar a súa prima, que é Paula, e Patricia, que era amiga de toda a vida tamén dela da aldea, tamén a coñezo por Laura, é dicir, nos coñecemos todas desde que somos pequenas. Sí. Tú mirade como está o tema da natalidade agora, que eu, a verdade, agora véndovos, claro, vexo moi novas. Sabes, parecen... Home, e que os somos. Claro, xo sei que o sodes, pero que é curioso que me chama a atención, sabes? Xa, é verdad. Sí, o sea, me chama a atención porque non é tan habitual hoxe en día, non? De que a xente nova teña fillos, xa nos acostumbramos No, a isto. de feito sempre comentábamos que nas consultas éramos como as máis novas de toda a consulta, sempre. E Paula, o do xamón é verdad que fostes comer xamón, a primeira cousa? Sí, por supuesto. Porque O desayuno máis esperado de todos. Porque como é exactamente o do xamón? Hai algunhas embarazadas que poden comer xamón, pero outras non? Depende dunha proba, Bueno, non? ahora- Ahora din que o xamón que está curado de máis de 18 meses é seguro, pero bueno, por curarnos en salud, pois estuvimos 9 meses sin comelo. O normal é non comelo, digamos, non? Sí. Vale, e tedes algún plan de, eu que sei, porque claro, agora vades as 4 xuntas, 4 nenos, houve bautizos ou non houve bautizos? Alguén bautizou ou non? Eu tuve un bautizo. Patricia? Solo dela. Fue a única que tuve un bautizo. Fixemos o bautizo o día 3 de xaneiro.
Vale. Fostose, entendo que xuntas a preparación do parto. Iba de xuntas, Laura? Sí, temos outra prima que tamén está sempre no grupo con nós. De feito, temos un grupo de WhatsApp no que falamos todo o día, toda a noite, cando estamos, pois, mentras estamos lactando eso, falamos polo WhatsApp. Esa rapaza tamén está no grupo. Ela non ten fillos, pero aguántanos sempre todo. Bueno, eu regalelles as demais un taller con ela, porque ela é fisio, especializada na saúde da muller. E fixemos un taller. Esa rapaza non é Rocío, é Rocío. É Rocío! É Rocío que é a que vos axudou na preparación co parto, que está aquí no plató, non? Onde está Rocío? Sí. Aí está, un aplauso para Rocío. Que tal, Rocío? Buah. Hola, Rocío, que tal? Hola, ¿qué tal? Eres fisio? Son fisios, sí. Ostras, esta historia é tremenda, eh? Eu nunca Total. vi, unha historia de 4 amigas así. Tú xa eres Sí. amiga delas antes? Sí, eu son prima de dúas delas, de Laura de Paula e, bueno, de Irene e de Patri, amigas tamén. Sí, todas. A mí sí me chamaba a atención que fora sin planear nada. E non digo planear, veña, vamos ter un fillo, non. Sí. Non digo que seña así, pero Sí. de alguma maneira deixaste, non? A ver, non é tan fácil quedar embarazada tampouco Xa. para poder planealo, Efectivamente, sí, sí. Xa sei que chama atención, pero ao final foi casualidade total. Sí, sí, sí. E elas iban xuntas a preparación ao parto contigo? Sí, é que xusto eu sempre digo que elas tiveron un fillo, pero eu tuve outro que é a clínica de fisio que montei en Carballo e cadrou que xusto estaba abrindo a clínica, estaban todas embarazadas e bueno, fixemos foron aí as un mix. primeiras, As primeiriñas, e as nenas e o neno tamén. Que tal están as nenas e o neno? Están todo ben? Pois fais. Intentando dormir. Eso sí que é o auténtico milagro, iso é o que hai que dar gracias todos os días, verdad? Jo, me encanta vervos, sabes que pasa? Que se vos ve con alegría, porque claro, non só desde fora, non só estades disfrutando das vosas fillas e do vosso fillo, sino que me dá a impresión de que tamén estades disfrutando máis da vosa amistad, me parece a min, así visto desde aquí. Pois sí. Pode ser, rapaza, sí. Sí. A ver, é moi bonito pasar este momento cas túas amigas e poder falar das cousas que se están pasando e que a túa amiga este pasando polo mismo. Ao final, o posparto non é un momento fácil e poder ter alguén que este pasando polo mismo e que te entenda, a verdad é que é maravilloso. Jo, que maravilla, que maravilla. Temos que... Deberíamos de facer dentro de 4 ou 5 anos, cando as nenas xa teñan 4 ou 5 anos e o neno, xuntarnos aquí todos outra vez, si estamos aquí todos, Estaría bonito, Pois, Apuntámonos. apuntámolo para dentro. Nos estamos preparadas para todo o que veña. Sí, Felicidades ás 4, verdad, felicidades e gracias por atendernos, porque nesta semana tan complicada que está sendo pola desgracia que pasou en Córdoba, a vida sempre, sabes, cando se abre paso, sempre como coller aire e unhas novas vidas sempre é unha maravilla. Felicidades e gracias por compartirlo con nós. Gracias, Rocío, moitas gracias. Eva Iglesias!